A ola de frío parece que empeza a notarse na comarca. Esta tarde os mercurios en Chantada non pasaban dos 5 graus nos sitios máis abrigados da vila. Nos máis ventosos, ás 6 da tarde marcaban 3 graus. Temperaturas baixas, pero non tanto para as que se esperan pola noite, xa que acadaremos menos 5 graus na comarca. Valores térmicos que se endurecen, xa que, segundo datos do Instituto Nacional de Meteoroloxía, a sensación térmica polo día foi de 1 grau e pola noite será de menos 8. Aínda que menos no noroeste de España, a Galicia tamén lle afectará durante os vindeiros días esta vaga de frío polar que permanecerá na nosa comunidade ata o domingo. Unha situación que leva a que dende mañá e durante a fin de semana nos atopemos nunha zona de risco amarelo por baixas temperaturas. Aínda que hai poucas probabilidades de nevada na comarca, si é seguro que se producirán fortes xeadas. Ante esta situación, a Xunta porá en marcha un dispositivo de 400 persoas e 160 máquinas para garantir a circulación pola rede autonómica de estradas. Así mesmo, a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras asegura ter identificadas as vías máis susceptibles de ter problemas de xeo e neve, situadas maioritariamente na provincia de Lugo e Ourense. Complementariamente, a Administración Autonómica ten almacenadas 9.000 toneladas de sal ao longo da xeografía galega para espallar polas estradas. Unha situación que nos leva a recomendar precaución se teñen que empregar os vehículos. Pola súa banda, tamén advertir aos peóns que se poden atopar con zonas xeadas que poden supor un risco ante posibles caídas, así que tampouco está de máis pasear con cautela. En definitiva, se van saír á rúa nos vindeiros días, fagan obrigadiños.